Poeta, faime un favor. Estamos atrapados. E cando suba a marea morreremos. Veña, é para a Rosa. Cando topen os nosos corpos, que saiba que me acordei dela. Xa che escribín 3 cartas para 3 mulleres distintas. Non crees que é momento de escribirte unha tua muller? Deberías de acordarte algo máis deles, non? Como ela e os teus fillos están o pasando moi mal. Supoño que che dá igual, pero deberías de saber que me deitei coa tua muller. Non tes munición. Fillo de puta. Acabas de darme unha idea. Hai unha maneira de chegar hasta a outra praia. É imposible. Estamos buscando. Poeta, non entendo o que pon aquí. Pois que a botas moito de menos e que sempre a recordarás. Estate pensando. Denme a cama. Por favor. Querida Manuela, esta absurda guerra fíxome pensar que máis absurdo aínda é deixarse vencer pola desesperación. E ali onde esteas sempre haberá un motivo tan forte como para sermos capaces de socavar furnas ata o ancho mar. Nin a rocha máis dura poderá contra a forza da nosa liberdade, o mesmo que as ondas erosionan as penas. Coas miñas mans cavarei os camiños que me leven a ti, e será o mar quen os lave para emprestárllelos a outros. Non deixes nunca de agardar a quen te ama.